cunha cámara fixa, con esto, e dicía, joder, pero que eso xa existe, un tipo con micro aquí, dicía, eso é o lugar, joder, sale galloso, e entón él sempre acababa dicindo, no, pero esto sería distinto, porque estarían todos en pelotas. E entón, sempre acabamos igual, joder, en pelotas, eso xa é inconcebible, coño, vaya idea. E entón, era... E sí, unha tele marca, o audiovisual, marca distintos momentos na vida e distintos momentos da sociedade, inevitablemente. Estás falando do doblaje e vamos a ver quién era. ¡Ven a min, Nube Quinto! ¿Nube qué? ¿Qué cousa será esa? Aí está. Tratos, me mandan caricaturas. Isto foi unha serie, isto é increíble, porque claro, eu dobleina, e esta serie é manga. Isto en Cataluña emitiron para adultos, por así decirlo, cos textos orixinais, pero que os textos orixinais desto eran moi fortes, porque, de feito, o meu personaxe... Es un pouco seso. Joder, é increíble, é Mutenroy. Eu, cando me poñía no atril, les decía unhas cousas que non os vou decir, porque hai chavales vendo por streaming de si me traes a unha niña con unas tal, te traigo las bolas mágicas. E entón eu, como, bueno, traducían e eu decía, hola, bons días, Yancha. E aí colaba a cousa, pero bueno, os textos eran para agarrarse. E sí, tiveron moita xente me sigue parando e nas entrevistas, moita xente pregunta polo Mutenroy. E era difícil a veces, porque claro, estes japoneses alargan os planos e cando decía o de onda vital, eu creo que xa non me daría o pulmón hoxe en día. Onda vital. E xa quedabas e decía o técnico, no, hai que aguantar, non ves que ainda sigue? Tú, joder, macho, vai outra vez. E así. Bueno, llega el año 2014. Bueno, antes que nada, hemos hablado de las series, estuviste 20 años, 21 años haciendo series para TVG. Pero llega el año 2014 y hay un giro, ¿no?, en tu carrera, hay un cambio, empiezan los grandes papeles en el cine y el reconocimiento, los premios, ¿no? Vamos a poner una pequeña... Bueno, ganas el Mestre Mateo por Asmorga e ganas el Mestre Mateo por Códice, haciendo de Deán la Catedral. Do Deán, sí. Y ese cambio, las series de televisión, eres un cómico, nos haces reír y de pronto llegan dos papelones como estos. Sí, bueno, eso, fíxate, se vos digo a verdade, eso cambiou, claro, eu non me arrepinto de nada e paseino fenomenal, pero sí é certo que a comedia nun momento que aquí non había traballos tan distintos, é lóxico que se funcionabas te chamaran para eso, para facer comedia, porque a xente o demandaba, non? E entón sí que me pasei anos, o combinaba con teatro, con películas, anos facendo comedia, claro, pero xa repito, dixen antes, é dicir, eu podía combinar perfectamente con outros traballos, pero o meu cambio realmente empezou xa cando eu facía pratos combinados, porque de repente fixen un papeliño nos Nuns o Sol con Fernando León, e Fernando León chamoume para facer Princesas, que era un personaxe malvado, por así decirlo. E xa no resto de España eu seguín facendo comedia aquí, pero no resto de España xa me chamaban para personaxes extremos e personaxes realmente duros. Que pasa? Que no momento non que empezas a deixar series e tes o aspecto que tes e empezan tamén a facerse TV movies, máis pelis aquí, pois mira, o primeiro gran papel, pola Esmorga, logo falarei, pero o primeiro gran papel de cine
foi un que me ofreceu Gustavo Balsa, que traballaba con Filmanova, con Reixa, que adaptou unha obra de Roberto Vidal Bolaño. É un home de Venezuela, un director venezolano. É curioso que en Galicia sexa un venezolano o primeiro que adapta un texto de Vidal Bolaño como era Doentes ao cine. E fixen esa peli Doentes con Pico, un gran compañeiro. Exactamente. E un traballo precioso do que eu estou moi orgulloso e que podería decir de Pico. Bueno, e entón aí empezan a encabalgarse outro tipo de propostas. Pois sí, a Esmorga eu creo que foi das películas un pouco a de maior risco e esforzo, porque ademais non sabíamos que a Esmorga fora libro un pouco de lectura obrigada nos institutos e todo o mundo tiña unha imaxe da Esmorga, de Blanco Amor. Se coñecía, entón que contar, e estábamos bastante acojonados e estou moi orgulloso desa película porque creo que é un peliculón, non? E aí sí empezan a encabalgarse cousas, pero se me preguntaredes vos ou ti, diríache, joder, pois tan difícil me resultou facer o Deán, que o Deán tamén me ofreceron coñecelo, non quixen entrevistarme con el, porque eu veía as imágenes e intentei acercarme físicamente, na miña imaxe, me dicía, é que non me vai valer de nada, o guión conta o que conta, e estaba dicindo isto... Que estabas tan orgulloso como de alguna otra. Claro, como da época da comedia, porque... Vou vos decir a verdade, pois, por exemplo, defender cinegore, defender terror, que sabes que é un xénero, que tes que ser un amante, e que para defendelo diante do público tes que meterte a tope e ser creativo e ter unha enerxía total, etc. Pois na comedia tamén pasa o mismo. Entón, estos son grandes traballos, con grandes guións, e con interpretacións afortunadas miñas, supoño que por eso os premiaron. Pero de verdade que a comedia é tan difícil, e está tan pouco recoñecida, que a min hoxendía, se me ofrecen facer unha cousa ou outra, me inclino por estas porque me custaría menos traballo que meterme a defender unha comedia, porque a comedia xa desde a propia escritura ou o gore, é dicir, parecen matemáticas, pero tes que ser un artista facendo matemáticas, porque sí, existe o gag, pero como conseguilo para que faga gracia é dificilísimo. E existe o sangue, pero como conseguilo para que teña unha linguaxe coherente e distante co espectador e que ao mesmo tempo sexa tétrico, pero teña esa cercanía do gore exagerada, pero que te convenza, pois é moi difícil. Estou me liando. Preguntádeme o que queirades. Moi buena en a Esmorga, ¿no? Creo que o director, que é un tipo un tanto especial, os reunió a todos e pasaron cosas. Sí, bueno, porque Ignacio Vilar, bueno, pasou de todo, pues podería contar na Esmorga cousas boas, malas, moi divertidas. Ignacio Vilar é un entusiasta do cine. E entón realmente el se mete a tope e fixo unha cousa que non se atreven os directores normalmente, que antes de empezar a rodar a Esmorga, claro, éramos un trío de bestias, porque éramos Carralejalde, Miguel de Lira e eu. E entón meteunos nun local, nos levou os tres, e estivemos encerrados nun local que non tiña nin televisión nas habitacións, nin había nada, encerrados durante 15 días discutindo sobre a Esmorga, e indo a tomar viños, e entón casi non se empeza a Esmorga, porque por pouco aí, hostias, e marchamos todos dali. E despois foi unha rodaxe fenomenal, porque xa todo se discutira, xa todo estaba claro, xa nos coñecíamos, pero foron 2 semanas moi intensas, non? Vamos a pasar a otra película a la que sé que le tienes un cariño muy especial, ¿no? Y además donde hiciste un papel que creo, no lo sé, que para un actor es la leche, porque no hablas. Vamos a poner una...
Juro que nunca vin esta montaxe. Fixéchela vos? Sí, non? É que non me soaban a mezcla de imaxes, está moi ben. Isto foi un gran sorpresón da vida, porque eu levo, nese momento, levaba moitísimos anos, desto non fai moito. E me chaman un día e me queren explicar un guión que eu non daba entendido, porque tiñan un merchandising. Son dous chavales de Meira, o que está aí coa cámara os conoce ben, me parece. Son dous chavales de Meira, de Lugo, moi novos, Suso e Andrés, e unha produtora, Laura, cinéfilos, e conseguiron levantar un peliculón con nada, pero con nada, absolutamente con nada. Eu, nesta película, rodei 3 días. E non o entendía, e me reunía con eles, e debíme reunir 5 veces, porque ademais non teño texto, e, joder, é unha linguaxe de autor moi potente, é xénero, ciencia ficción, videoxogos, todo mezclado, un peliculón. E, bueno, ao final, veía un pouco a xente que iba... Queres? Non tengo yo. Vale. A xente que iba entrando no reparto e decidime, sí, pois sí, métome, porque, bueno, porque veía tal ilusión, e son acojonantes, e foi unha das sorpresas que me deu o mundo audiovisual, unha serie que conseguiu, o sea, unha peli que conseguiu 13 Mestre Mateos. 13 Mestre Mateo. Estuvo nominado a 17 categorías e conseguiu 13, chegou ata os premios Feroz, chegou a Sitges, unha peli de baixo presuposto, non, baixísimo, que conseguiron ir a rodar a Almería, pero que estaba para aquí, para as dunas de Corruedo. Bueno, unha auténtica loucura. E co que teño un proxecto que, se vos gusta o terror, este non vai ser terror moi bonito, porque hai unha peli que se fixemos o teaser agora en Navidades, que chamase Monstro. E é unha película que son eu só. Despois, bueno, non vou facer spoiler. Na segunda parte, el vai xa á cidade, pero é un home que vai facer unha viaxe cara ao seu interior no medio da montaña. E entón todos temos monstruos, imaginacións, medos, angustias, e máis hoxe en día, e este home chega a convivir con elas e se convirten en monstruos de verdade. E chega a convivir con eles e ten un final moi cercano, pero, bueno, ese é un pouco onde non falo, e é unha longametraxe. E haberá que velo. Pero, bueno, eu en Andrés quero tanto e me parece un xenio. O Gallá saia, e o Gallá se poda vir á estrada, xa que vos interesa este tipo de cine. De hecho, te iba a comentar que si alguna vez en alguna edición del Panic la dedicáramos exclusivamente a poner películas galegas, Dogs é unha peli moi boa, sí, indudablemente, porque es una película potentísima, con mucho terror, con situaciones muy extrañas y donde tú haces un papel enigmático total. Sí, Andrés ten eso, que Andrés plantexa uns mundos moi personais, el e Suso, e consiguen, facer algo que te inquieta, te extraña, que non é exactamente terror, que ten que ver co xénero, con todo, pero bueno, eso sí, un pouquinho. Bueno, llega el momento de entrar quizá en la parte más famosa, ¿no? La que más fama te ha dado, la que te ha dado el reconocimiento mundial, diría yo, ¿no? Terito, el gran capo, Manuel Charlín y toda su prole de hijos de puta. O que teño que facer para non ter que ir ao mar? O que teño que facer para non ter que ir ao mar? Para non ter que ir ao mar? Para non ter que ir ao mar? O que teño que facer para non ter que ir ao mar? Sobra peixe que vender e farinha para amasar. Sobra peixe que vender e farinha para amasar. E farinha para amasar. E farinha para amasar. O que teño que facer para non ter que ir ao mar? Para non ter que ir ao mar?
Bueno, Fariña non é de medo, pero tu Manuel Charlín acojona, Sí, bueno, porque dos personaxes que saen, claro, é un pouco o máis Galicia profunda, non? Dos narcos contrabandistas, todos estes. Mira que mural máis precioso me fixo Montevana en Vigo, nun callejón, onde temos dinosetos e logo está el callejón del narco. Que son acojonante. Bueno, Fariña foi a gran idea, ese gran libro, ese gran relato de Nacho Carretero, que todo hai que decilo. Nacho consigue facer un relato moi cercano, unindo tamén traballos xornalísticos de moita xente, como eran Manolo Rivas, Perfecto Conde, de moita xente distinta, pero el consigue unilo todo e ademais esos distintos traballos darlle unha forma e reescribilo el e transformase nunha novela moi fácil de leer, que te mete en situación, que te acerca, que garda unha equidistancia entre a vida deles e o que ocurriu nese momento. Iván Bú e Ramón Campos teñen idea de leválo isto a serie e o encargan a Carlos Sedes, que facen na televisión junto con Coira nos seus días, para mí son os grandes. E, bueno, eu tiven a sorte de facer a Charlín, que é tamén un dos personaxes máis atractivos, pero realmente aquí o que nos tocou a lotería foi a toda a profesión. O que pasa é que o papel de Charlín, pois polo que fose, pola caracterización, me iba moi ben a min, pois obtivo recoñecementos. Bueno, Javi Rey, por suposto, pero Carlos Blanco, todo o mundo en Fariña podería levar moitísimos premios. A crítica internacional e todo o mundo decía que, joder, que era algo totalmente inesperado. E, bueno, pois aí están as anécdotas do noso mundo, porque eu recordo a Mara, a peluqueira, e cando facíamos a preparación, porque eu estaba empeñado. Eu cando vin que ian facer unha adaptación de Fariña, empecé a mandarlle fotos a de casting, a Carla, a Sedes, hasta de Delmiro coa gorra, e decía, joder, mira, si, con as gafas, e saco a gorra, hostia, que me parezo, que mido o mismo, que tal. E eu sabía que o único que podía encarnar era Charlín, por parecido, non? E cando xa nos acercamos, pois, joder, eu estaba facendo a Estación Violenta con Dani Freud e dixen, joder, hai que terminar tal día porque teño que facer probas, tiña o pelo como agora, teño que facer probas e vamos a intentar facerme unha calva como él e tal. Buscamos as gafas parecidas e, efectivamente, o primeiro día que empezamos a meter a máquina, porque Mara, que é unha gran profesional, me dixo, a mí non me obligaban a facer a calva, e me dixo ela, mira, e eu como actor tamén o sei, porque no final do camiño unha calva mal posta, unha tonsura mal posta non te deixa gravar e estás continuamente 5 e acción, e digo, joder, ven aquí, colócame que coño, que se me despega, que tal. E é un problema de cojones. E entón Mara me dixo, mira, eu si queres, son 6 meses, pero eu si queres, metemos máquina, intentamos facer exactamente o corte que tiña el, e se te sae algo no medio e queres facelo, eu te fago un peluquín para o personaxe que sexa, que é máis fácil de colocar que ter unha calva todo o día que non é real. E así, e eso me axudou moitísimo, porque cheguei a verme no espello e dicir, joder, non son eu, que distinto estou. Pola noite, se me sacaba así unha foto na cama pelao, como estaba aí así afeitadiño na cama, parecía Ramón San Pedro, de verdade. Pola mañá parecía pero a mí nunca me parecía. E despois lle metimos corazón e foi unha alegría, pero digo, para toda a profesión, porque ademais, claro, fora de Galicia descubriron algo que xa todos sabíamos aquí, que había unha gran profesión. Es lo que te quería decir ahora, ¿no? Fariña marca un antes y un después en el audiovisual galego, ¿no? Fariña muestra a toda España el acento galego, frases en galego, palabras en galego, la forma de ser de aquí, ¿no? Y la gente traga, la gente le gusta. Había, creo, un poco de miedo, ¿no?, en ese acento, ¿no?, a ver si se iban a reír, ¿no? El audiovisual en España ha considerado durante muchos años al audiovisual galego como un sitio donde los hombres hacen de pobriños y las mujeres de traballadoras, de criadas. Fariña cambia todo eso radicalmente y desde ahora
cuando se habla en España de audiovisual galego, se habla de calidad, e es gracias a Fariña e gracias a ti tamén. Sí, bueno, a Fariña fundamentalmente, e agora están triunfando no teatro coa versión teatral, pero claro, eu son desa generación de actores que cando marchábamos a rodar a Madrid teñamos que neutralizar o acento, inevitablemente, en todas as pelis, porque a un andaluz se lle pode notar, a un catalán tamén, algo tal, pero a nos non, e entón teñamos que neutralizar. E é certo que a aparición das plataformas no mundo audiovisual e tal obligoulles as cadenas generalistas a intentar buscar unha linguaxe audiovisual propia en periferias e coa riqueza, porque xa non todo valía para competir, e aí se fixaronse en Fariña, e eu creo, e teño a sensación, podería decir sedes, sei que intentaron colocala nunha plataforma antes de facerse e falaron con Antena 3 e colleu na Antena 3, pero Antena 3 colleu nunca nos molestaron na rodaxe, porque eu sempre teño a sensación, e moita xente do equipo, de que era un experimento. Entón, os experimentos hai que deixalos, e tampouco era unha serie tan cara e tan... E o deixarnos a nós facer esa serie e a Carlos dirixila e non estar presionados por ninguén, pois saliu algo acojonante, formidable. E tamén é a historia da ilusión. E todos os que estábamos nese reparto sabíamos que non la xogábamos un actor só ou unha actriz, senón que era colectivo. Dicíamos, joder, macho, isto ten que sair así. E así foi, así foi. Despois tamén, a fortuna funciona, porque esta serie é boa e sempre triunfaría. Pero tamén ve a Gondar e decir, bueno, ten que tocar xa lotería, joder, e estaba que lle tiña que tocar a Fariña a lotería, porque ve a Gondar montou o espectáculo que montou co libro, que ele xa o denunciara un montón de veces, que el nin sale na peli, hasta que unha xuiz admite a trámite e secuestran o libro, entón sale Fariña no medio do foco. Es que tuvisteis muchísima suerte, o sea, secuestran el libro, entran a detener a Sito Miñanco y encuentran el guión de la serie en casa de Sito Miñanco. Hubo movidas con los charlines tamén en esos días. Sí, no, de Fariña é impresionante, porque ademais a serie rematouse de emitir con imágenes reais de Sito Miñanco no mismo telediario de Telecinco sendo detido en Andalucía. Isto sin entrar xa en xuicios de valor, o sea, quero decir, como é a vida, non? É dicir, como son a veces os focos, verdad, que confluyen. E foi todo así, increíble. E despois un traballazo, foi un gustazo, vamos, eu firmaría... Mira, me llegó una pregunta de estas que alguien ha hecho por streaming, que si Manuel Charlín o alguien te ha hecho llegar algún aviso, te ha dicho algo. Non, para nada. O que pasa é que si houve un momento no que nas entrevistas empecé a falar menos deles, porque claro, os charlines son moi apetecibles para os titulares, e entón os periodistas me preguntaban e eu acababa falando, porque Manuel Charlín, e el se prestou a facer declaracións no medio da serie. E entón, claro, algún día vin no periódico que o titular era o único que me daría medo é que me chamase algún dos fillos e tal. Pero non era para sacarlo no titular, é dicir, no medio dunha conversa, e dixen, desto hai que retirarse porque é certo, este señor ten netos, ten fillos, unha mala historia dun neto, pois se pode agarrar un mosque un día pero non tiven nada, nin falei con eles. Algún actor de Fariña, por exemplo, cenou, Carlos estuvo con Ubiña antes, e eu non son tan partidario deso, ainda que me ofreceran, porque como... ¿Cómo verías vídeos de él, fotos, no sé, o...? No, bueno, vamos a ver, igual que co Deán, eu creo que hai unha historia, é dicir, ao fin e ao cabo este non é un documental, é unha ficción. Entón non se trata de imitar. Entón hai unha historia na que eu, por eso me fixen a calva, estudiamos as cellas, porque el ten unha expresión moi triste, de unha cella medio caída, hai moitos rasgos. Entón, entre o que conta o guión, que o guión vai a misa, e o traballo que fagas
co director, con maquillaxe, con perruquería, ti tes que construir un retrato robot que vai coincidir con ese. Pero non tes por que intentar imitalo, nin irte aos vídeos, nin nada. Co Deán me pasou o mesmo. Bueno, eu vin fotos e sí que me puxen o pelo blanco, sí que intentei adoptar as súas posturas e tal, pero senón, e normalmente un actor ten que arriscar, e si, igual que eu me imagino, a veces o defino, digo eu, joder, cando a un policía lle din este asaltante medía non sei canto, tiña gafas, isto, un tono de voz, etc., consiguen facer un retrato robot. Pois eu, aínda que o teña el, o meu retrato robot interno ten que ser de creación propia, non? Pero, bueno, os datos, tanto con Ouviña como con Charlín, os seus fillos, pois eran moi claros para intentar aproximarse a eles. Pero hai que darlles a verdade para transmitila nese momento. E logo hai cousas que, claro, son fáciles, porque ti dis, joder, un tipo o máis rácano, o máis psicolóxicamente jodido, misóxino coa súa filla, que lle ves nas declaracións, mas claro, eso sí que estaba en YouTube, e o veíamos, e leendo o libro. A los hijos, como zurraba a los hijos tamén. El dixo que non, e de feito el se prestou, e el saliu nunha reportaxe dicindo, no, lo que non es cierto es que yo le haya puesto una mano encima a mis hijos. Hombre, sí, estuvimos a punto de matar a ese, al Guardia Civil, que están a punto de liquidarse. Pero bueno, eu sei, e por eso ten ese éxito, e por eso, porque se fixo en Galicia, eu non tiven maltratadores na miña familia, pero eses coscorróns humillantes, esas hostias de joder, que tal e que cual, todos os tivemos. E nun pueblo, e nun tipo que é autoritario, que é misóxino, que ten dúas cabras locas de fillos como estes, etc., que me vas a contar? Que non lle diches tal. Outra cousa é pegar e ser un tipo tal, pero outro non me digas, é imposible. E senón, eu creei un personaxe no que lle pega e a él lle pegaría, que son esas hostias humillantes que él lle dá. E posiblemente, ao mellor, se o fixese un tío de fora de Galicia, non se imaginaría iso, pero vamos, eu estou farto, fai anos, sobre todo, de ver ese tipo de actitudes. Por sorte, a vida vai cambiando, e estes personaxes, pois xa son moi distintos, non? Non sei se os animáis a preguntar algo. Bueno, vamos a ver ahora una faceta tuya donde creo que no actúas, ¿no? Coño. No tu amor ao Celta. Sí. Bueno, isto ten unha explicación. Eu, sí, son desa peña. Pois mira, a vida cambia moito, pero hai algo que me sitúa... Isto é moi simpático. Isto non sei se coñecedes a historia, que cando o Celta e o Dépor estaban en primeira xuntos, pois nos enfrentamentos, como campaña contra a violencia, xogábase un partido de artistas. E mezclábamos xogadores deles con nós. E se xogaba, se xogaba Celta Deportivo, se xogaba na Madroa, e despois o club nos invitaba a todos os xogadores do Deportivo, que son hinchas, e a nos a estar xuntos no campo. E cando era a Coruña, pois tamén, e nos collían outro bus do Depor, e nos levaba os celtistas a Begondo, e eu arbitraba, porque eu xa estou jodido de idade, e por aí se me ve que non ves, estou aí de negro, eu xa iba de árbitro, decía, no, a mí non me... Pero ten moita gracia. Bueno, o que vos ia dicir, é un dos poucos sitios, eu non son futbolero de sigo o Celtiña, porque xa de pequeno eu ia a Balaídos. E é unha das cousas que me parece que non pasou o tempo, porque ese olor a erva, a roda que sigue sonando, que non sei que, agora por desgracia non se pode ir. Pero para min é como se non pasase o tempo. E, bueno, un ten as súas debilidades, e unha das miñas é esta. Creo que pasaste muy mal una promoción, ¿no?, contra
en el campo del Celta contra el Español. El Villarreal. Tal Villarreal, ¿no? Que lo Sí, pasaste no en el campo, precisamente. Ah, bueno, ese foi o final, cando quedamos, bueno, que, claro, aquí non hai moitos deportivistas. Aquel ano estaba chamado a quedarse en primeiro deportivo e o Celta tiña un 18% de posibilidades de... E o Depor palmou unha casa coa Real Sociedade e se deron unhas circunstancias de equipos que empataron. Bueno, era unha matemática e como Fariña, tocounos. Era unha matemática increíble e entón era Celta Español, lo recordo perfectamente. E nos quedábamos, nos, para sorpresa de todo o mundo. E cando foi o último córner que lanzaba o Español, marchei da grada, metínme no baño, pechei a porta, pechei os oídos, tardei como 3 minutos, porque ainda habería desconto, e entón fun abrindo, e se non hai murmullos, e que isto está tranquilo, salí e xa vin a todo o mundo. Parece unha carallada, pero son estas cousas. A mí o fútbol en directo me pon... Vibro e son dos que se levantan e me cago... Desfogo. Bueno, nos quedan 5 minutiños porque ya sabéis, hai toque. Preguntade vos, que senón eu me enrollo. Bueno, este año has entrado en una producción de terror, ¿no? Vamos a... Ah, coño, sí. ¿Dónde está? En el establo, con Elena. No se vaya, por favor. Tengo que hablar con usted. Nuestro hijo murió con solo 2 años. Yo estaba viendo un programa de esos de la tele. Preguntas y respuestas. Nos despistamos 1 minuto o 2, no más, se lo juro. Cuando miré a mi alrededor, el niño ya no estaba. A ninguna parte, ¿me oyes? Tú no estás bien, Carmen. No estás bien, de verdad. ¿A dónde vas? No lo sé, voy fuera. ¿Pero por qué? ¿Te parece mal? Era lo que queríamos, ¿no? Tú lo querías tanto como yo. Joder, Carmen. ¿Qué es esto? Es un juguete. Es del niño, dámelo. ¿Pero qué es esto? ¿Qué has hecho? Dame. Ahí me clavaba las agullas de calcetar. No quise hacer spoiler de lo que pasaba ahora. Esto, sí, unha gran serie. A mí me ten totalmente... Claro, iba a que, bueno, una serie más, ¿no? Después de tu experiencia, 20 y tantos años haciendo series, de pronto, bueno, pero es otro nivel. Hay una diferencia en producción. Una serie para HBO Europa, como es 30 Maneras, dirigida por Alex de la Iglesia, con todo ese elenco de actores, a lo que hacíais en Galicia, o al final viene a ser todo igual. Mira, a mí se me empeza a parecer todo moito. Que pasa? Que, bueno, eu se che digo, Raúl, o cámara de Alex de la Iglesia, era, que o cámara de sempre de Cámara de la Iglesia, o foquista de Asmorga, que por casualidades conseguiu no Ignacio. Esta serie a mí me parece acojonante porque ademais o Alex de la Iglesia, de Lía la Bestia e tal, é o que máis me gusta, non? Pero depende da xente que está, de verdade, estuve en Hierro, a pena que aí só saio nun capítulo, en Hierro con Coira nesta segunda temporada, joder, claro, son plataformas, fixen alta mar con Bambú, e nas plataformas hai moitos máis medios, pero todo se trata de comunicar. O que pasa é que ten que haber grandes directores detrás, grandes equipos, e moitas veces hai pequenos equipos de grandes artistas e outras veces hai grandes equipos de grandes artistas, que todo suma, e entón evidentemente sácanse grandes traballos. Pero eu creo que a regla básica é
enganchar, comunicar e sacar, home, por suposto, para sacar a ninguén se lle ocurre que sin medios poda facer 30 monedas. Pero os que iluminan son os mismos que iluminan en Galicia e te encontras a Filamento e a Melero iluminando en todos lados, e os drones cos que se gravan aquí son os mismos cos que se gravan fora, e todo é así. Mágoa, a gran mágoa é que quizáis o audiovisual da Televisión de Galicia, que empezou cunha forza e cun enganche para o público total, foi disminuindo, quedou unha gran profesión, porque se hai unha industria aquí é a que se criou diante e detrás das cámaras da Televisión de Galicia, pero que hoxe en día non aposta tanto pola ficción. Sigue habendo Agadic, sigue habendo IK, e entón, así como en ficción, que non quero entrar en debates políticos, a TVG foi decrecendo, a industria, unha vez que a TVG a deixou un pouco de lado, tuvo que buscarse as castañas fora. E a medida que a industria, con grandes profesionales, se viron obrigados a buscarse a vida fora, empezaron a salir producións que si ti vas a mitade delas, ves os galegos que están detrás. E son grandes produtores, grandes directores, e temos uns repartos artísticos aquí, pero acojonantes, vamos, podemos cubrir calquera tipo de... Non é chauvinismo, e ademais temos de todo, porque aquí en Galicia temos Andrés Goteira, temos, joder, a Dani de la Torre, temos a Jorge Coira, temos estilos tan distintos, temos unha animación acojonante, cortometraxistas do mellor, os mellores festivais de cortos están aquí, xente que está facendo proxectos para plataformas dun tamaño inmenso, de verdade, o temos todo. Moitas veces o problema é que non nos damos conta e que aquí non lle damos a importancia que temos e non nos explotamos demasiado. Eu estou seguro, o digo moitas veces, digo, se se monta un spot con respecto ao audiovisual de Galicia, tal como se monta de Galicia Calidade... O el de Gadis. Eso, outro día lle decía eu a alguén nunha entrevista, si en vez de vivamos como galegos, se monta un spot e se titula Rodemos como galegos e montas realmente todo o que se fai e no que participa xente daqui, o sea, nos quedaríamos asustados. E iso é acojonante, e para mostra pequenas cousas como este Festival Panic, e que festivais, Galicia é unha puñetera maravilla. Todos teñen entidade propia, corazón, ilusión, joder. Bueno, vivimos unha situación especial, la pandemia, no nos queda más remedio que acabar, a las 10 hay que estar en casita, hay que salir corriendo, así que, bueno, muchísimas gracias a todos por venir, muchísimas gracias a los que nos veis por streaming y hasta la próxima. Ahí tenéis el próximo viernes tenemos los Relatos Negros de Manquiña y el 29 otra charla, además de que va a presentar su libro y nos lo va a firmar para el que quiera, del escritor Manel Loureiro sobre un libro de terror, A Puerta, que está además ambientado muy cerca de aquí, en Monte Seixas. Que contamos con vosotros para nuestros siguientes eventos. Muchísimas gracias. Y muchas gracias a... Gracias. Prometo ser fiel, agora que conozco o Festival Panic. Gracias.